Aí ter Moncho. 50 kilos, dices que non podías con el, ben podes. Ora tira para o coche, veña. Para o coche, por ali. Moncho. Moncho, a ver. Tesme que facer un cuestionario aquí dunhas caritas. Se a carita contenta, estarmos satisfeitos co meu trato, co meu trato. Se é carita triste, pouco satisfeito. E se é seria, nada satisfeito. A ver, cal señalas tú? Veña. Moncho. Moncho. Por que, Moncho? Por que me pos cara triste? A ti parece normal poñerme cara triste. Para. Pero vamos a ver, ustedes son actores. Sí. Se me quita la saco encima, que pesa moito. Haga yo otro encima. Era como faltaba, León. A ver, Era como faltaba. tira para o coche, Moncho, veña. Tira para o coche que eu non podo... É que parece función de instituto. As maus nos petos como a Cantizano. É logo, a vivir. Tu traballar nada, non? Te has pensado traballar, non? Xefe, Que? sabes unha cousa? Conta-me. Que me canso máis traballando que toda a mañá sentado. Pois séntate, carai, séntate tranquilo. Bueno, vamos. E pois queres que te dé de alta, claro. Vou te dar alta, te vou dar de alta. Vamos dar de alta? No. Non va a abrir máis ollo, non? Ahora estou me reformando, Ahora vai todo polo legal. Contratei unha gestoría e ahora vai todo polo legal. Aquí ya non hai máis ni dinero en B, ni nada. Bueno, a registradora non fai falta tampouco. Vais a acabar o mundo, entón. No. Como che digo eu, acabouse cobrar en B. De feito, este trimestre necesito os tickets, sabes, os tickets para meter gastos, sabes? Para non ter que pagar o IVA. Esa é a cuestión, non? Aí está. Queren meter facturas falsas, No. Bueno, igual sí, máis tarde. Pero de momento, vas mira ao bar de enfrente, ao bar de Pacucho, e pídelle todos os tickets do café, porque eu vou ali tomar o café todos os días, sí ou non? Sí. Pois que che dé os tickets de todos os cafés que tomei. Todos os días. Do trimestre? Do trimestre no, do ano pasado, de todo o ano. De todos os días. Vale, venga. Hola. ¿Qué tal? Inspectora de Facenda. Perdón, Inspectora de Facenda. un placer. ¿Qué tal? E eles que son as persoas que les mandou o médico andar. Somos meus compañeiros. Ah, perdón, como leva un chaleco, dixen eu. ¿Qué tal? Ah, inspectora da Hacienda, amigo, claro. Ahora que lles acaba de meter Shakira, ahora veñen por nós. Ah, moi bien. Esto non vai así. No, Isto non vai así. No, que va. Mire o que dixo un compañeiro seu na prensa. Mire pai. Un inspector de Facenda, manda un aviso tras lo que pasou con Shakira. Outros acabarán pagando máis. ¿Quién? Papá e mamá. Samina, Es Waka, que- waka. No. Samina, mire que ne caldé. É que non ten que ver... Ahora jodeunos Shakira, ahora veñen por nós. No, É que xa non ves. ten que ver unha cousa ca outra. Pero non ten que ver ao cego, non ten que ver, no, que va. Vamos a ver. Facenda teñe que pagar 60 millóns a Shakira, sí ou non? É correcto ou non é correcto? Correcto. É correcto. Sí. E sempre dixeron eso de que Hacienda somos todos. Sí ou non? Sí, é así. Entón,
Sí. Quen lle vai pagar os 60 millóns a Shakira? Todos nós. Sí ou non? Sí. Mina. Bueno, Pois a min desanóteme desa cuenta a min. bueno, acabouse falar de Shakira porque non vin falar de Shakira. Veño falar das súas contas. Sin problema, eh? Sí? Saco as facturas, agora vou todo legal. Sí? Cambiei, eu antes sí tamén cerreaba un pouco, pero... Sí, non lle dicía, pero agora... Facturas ainda non teño, pero comprei as caixas xa, eh? As caixas... Ostras! Enero, febrero, marzo... Por lo menos a intención teño, as caixas comprei, non sei isto. Abril e así sucesivamente. Pero ainda non ten as facturas. No, facturas pouco a pouco, vamos a ir pouco a pouco. Vale. Sí. Pero non veñan polo obrero, vayan polo combo dominicano, por que veñen por min aí? Ah. O combo dominicano onde viven? Porque eles non son dominicanos. Son canarios. Pois para Algeria, para eso. A verdade é que parece que na súa empresa está todo correcto. Está todo ok. O que pasa é que hai unha cousa que sí que me mosquea, que me sale aquí. E teno aí apuntado todo, Sí. non? Que é que a título persoal, Sí. o sea, vostede, Sí. como persoa física, Sí, que isto conozco. non declarou nada. Por qué? Nada de nada, eh? No, cero. Pode ser, por exemplo, me chamou a atención que me mandaran de borrador un tranchete de queixo en vez. Pero nada. No, 0 euros. Eu declarei 0. 0 euros, me parece, Xa. vostede. Sí. Ah! Ai, acuérdome ahora. É que eu non vivo aquí. Non vivo en España. Quiteime. ¿Y dónde vive? En España no. ¿Y dónde vive? No, aquí en España no. Xa, pero ¿dónde vive? Alá, fora. Alá arriba. ¿A la arriba dónde? En Andorra. ¿Y qué fai en Andorra? Paseo, vou de arriba para baixo, tampouco hai moito que facer. Tomo o café, a lina de François, ou No, pa aquí. que non lle estou preguntando que fai no seu día a día. Pregunto, que fai vostede vivindo en Andorra se a súa empresa está aquí? Pero levo a empresa para lá tamén, quer dicir, eu vou ca empresa, vou con todo. Aparte, eu levo unha vida como as ovellas, transhumante. Como? Que me movo. Quer dicir, eu non paro quieto nun sitio, son como a Alba Carrillo. Non duro nun sitio, sabes? Vou dun lado para outro. Que me está dicindo? Son Non lle estou nómada. entendendo. É nómada. Sí, eu antes vivía en Valladolid. Valladolid. Sí. E facía moito frío e fomos para Andorra. O sea, facía moito frío en Valladolid e marchou para Andorra. É un frío seco. O de Andorra é un frío seco. É outra cousa. E vaime querer decir vostede que vai e ven todos os días de Andorra aquí, daqui a Andorra. Todos ¿Sí? os días pola Todos os mañá, días. volvo á noite. Moi ben. No coche. No coche. Justame a mí. Vou pensando nas miñas cousas. E ao mellor vou pensando, onte viña pensando eu, desde Andorra viña pensando eu. De onde virá a palabra pantalón? Que meteuseme na cabeza, pantalón. E así, boto o día así. Sabe que lle digo? Sí. Que non me creo ni unha sola palabra do que me está contando. Xa, pero sa mina. No creerá lo que quiera, pero a mí me tiene que demostrar usted
que viví 183 días aquí. E eso penso facer. No hai cojones. Si demostro que estiveches en España máis de 183 días, E como? caicho pelo. E como vai demostrar usted? Pois vou Con que? mover Roma con Santiago ata atopar todos os tiques dos gastos que tiveches este ano. Médicos, gimnasios, gasolineras, comidas, cafés, bocadillos. Un café. O que sea, dame igual. O café. Xa estou aquí, xefe. Xa estou aquí. Hola, que tal? Hola, boas tardes. Que tal? Trae o que me pideu do bar. Que é iso? É papel higiénico, pero infantil. Dame iso. Son todos os tickets. Dame eso. Que son todos os tickets. ¡Feliz año! A ver. Que temos aquí? Anda! Pero si son os tickets de todos os cafés que consumeu vostede na cafetería de enfrente. É que o café en Andorra é malísimo. Xa. Veño a tomar a propósito o café aquí na máis. É que para non vivir aquí, moito café, verdad? Sí. Están absolutamente todos os cafés e suman exactamente 182 días. Non eran 183 para vivir en España. Por un mierda, ¡Jódase! por un... ¡Hala! ¡A la mierda! Xefe, acórdase daquel día que estaba pechado de Pacucho e fomos... Espera, tranquilo, sente. Acórdase daquel día que pechou de Pachuco e fomos... ¡Pacucho, joder! Pechou de Pacucho. Pero que sí, pero solo hai 182 días, falta y un día. Pero fomos ao de Moncho. Acordeime e fun buscar o ticket tamén.